toco pandeiro Manuel, e que non falte alegría. Moi boas tardes a todos e feliz Nadal. Bo Nadal a todos. Benvidos. De grandes paixóns imos falar esta tarde no programa. Escoiten, hoxe temos un matrimonio moi apaixoado, pero non como imaginan. María e Jorge, el é deportivista e ela celtista. Menudas pelexas debe haber nesa casa cando hai un derbi, logo non lo contan. Coñecemos tamén a Jonathan. Pesaba 180 kilos, chegou a adelgazar 90 e agora compite en fitness, ben acompañado da súa boa e da súa moza. Anda, e mira que historia de Nadal tan bonita. Cristina abordou a Galloso na rúa, rogándolle que invitase ao seu mozo o luar para cantar. Conseguirío, saberémolo esta tarde. No nos perdan, por favor, en Vivan as Tardes. Sí, Quique, que sí. Pero penso que, inda que cantes ben, non vas a conseguir nada. Creo, non sei. Cristina soamente ten ollos e orellas para Guillermo. É un home así. Temos que verlo e escoitarlo, de verdad. Porque é un home así, non se pode deixar escapar nunca. Recibimos a Guillermo Castro. Como estás, Guillermo? Muy bien, bienvenido. Moitas grazas, senta aí, por favor. Ben. Que tal todo, ben? Moi ben, moi ben. Encantado, bueno, de estar aquí na túa casa. Preciosa. Quen se fixou primeiro? Eu creo que fun o que lanzou a flecha. Pero sí que é certo que ademais el afixo se derrogar bastante, como tiña que ser, como porque ten vos que coñeceste ser nun concerto, non? Sí, coñecina nun primer concerto donde non chegamos a falar. Logo ela continuou vindo máis concertos e aí sí que lanceime, lanzouse ela a falar, a decirme se estaba nervioso para salir o escenario un ratiño antes de cantar. Pero logo fun eu que continuei a nivel de Facebook, de WhatsApp, e intentando quedar con ela. Resistíase un pouco, pero deixoume. Como foi aquel concerto? Que cantaches? Home, eu facía meu repertorio sempre de música. Daquela, pois, íbamos onde nos querían contratar. Estábamos nun local moi bonito en Praia América. Sí. Ben, fixemos o noso repertorio, as miñas cancións propias que sempre fago. Vese que lle gustaba, porque era a segunda vez que iba a verme. Eu xa non sabía, eu quería creer que non iba a ver a música, que iba a verme a min, a ver se había sorte. Porque ti non te acordas desa canción que estabas cantando cando te fixaches nela e dixeches, que chica máis bonita. É difícil, porque estuve en todo o concerto vendo pa ela. Bueno, está ben. Tiña que decirte todo o repertorio, pero sí que non sei en que canción foi exacto na que me enamorei. O sea, pero estabas dedicando todo o concerto. O concerto enteiro, para ela. Era ben merecido. E quen deu o primeiro paso? Dixéchesme que ti, non? Ela foi a que nese segundo concerto atreveuse a falar comigo. ¿Sí? A dicirme se estaba nervioso antes de salir, que tal, que, bueno, que moita sorte. Aí xa me impactou, non? Aí non sabía moito que decir. Fixen claro, como que fixen de artista, non? Como que me daba igual que me estivese falando. Pero sí que é certo que me impactou falar con ela e xa non salí igual o escenario. O escenario, non, sale a cousa distinta. Pois eu non quero que esta tarde este solo, Guillermo. Vamos a chamar a Cristina, que che parece? Me parece fantástico. Para que nos faga tamén compañía. E bueno, con Ali, por eso estaba o retraso, porque está con Ali e Ali, bueno, como estás, Cris? Moi boas tardes. Milochiña. Hola, meu corazón. Xa me estivo contando algún que outro segredo. A ver, conta. E de feito, que Cris o principio evitaba quedar con Guillermo. ¡Ay, sí! Pues conta, sí. ¿Por qué? Porque eu estaba traballando, él sabía onde traballaba eu. Ah. E pasaba, dicía, que vou pasar por aí. Pero él pasaba a propósito. Entonces eu estaba sin axeitarme ni nada. Entonces decía eu, no, que teño que estar aquí, que non podo sair. O segundo día, vou pasar outra vez, pode salir. El, no,
como estaba sin pintar, sin nada. Entonces, no querías que te mirase. O sea, quería que pensaras, Guillermo, esta noche daba tanta pues yo decía, esto va a ser imposible. No hay manera, esta mujer no quiere estar conmigo, pero... Ven, yo seguí insistiendo. Creo que llegó a pasar un mes, ¿eh? Porque bueno, desde el mes de janeiro, febrero, hasta mayo, creo que conseguí que saliera fuera de la tintorería, ¿eh? Fue ahí una insistencia importante, pero ven. Luego fíxome ver que era un tema de timidez, ¿no? De timidez. Pero, o sea, tenía mis dudas, ¿eh? A mí no me gustó. Bueno, o primero encontro, ¿cómo fue? O primeiro encontro, que pasa? Que eu tampouco quería facelo público por o meu traballo, por os meus fillos, sí. Tiña unha separación ademais non moi lonsana. Íbamos a tomar un café en principio, pero sí, non me atrevín. Entón, no mismo sitio onde aparquei o coche, fui nun parking, xa dixo ela, vale, pois vou hasta aí. E ali nos quedamos falando no parking. E o noso parking, ali vamos de vez en cando, sí, vamos a botar unha parrafada outra vez no parking noso. E eu o bico. Hubo bico, además yo creo que donde estábamos los dos. Supongo que el parque será gratis, si no me lo no, daba. No. hay que pagar, además, pues hay que hablar con los encargados que nos pagan ali una rebaixinha que vamos a hacer noso... Porque si no, ainda vais a limar rentable en el hotel. No, no, te luego estuvimos mucho tiempo también. Luego, hasta que conseguimos una casa para vivir juntos, estuvimos mucho tiempo viviendo en diferentes hoteles en Vigo para intentar estar juntos, ¿no? No teníamos manera de salir de trabajar, estar un poco con intimidad, ¿no? Claro, ¿cuántos cartos gastaches? Gastó ella porque eran sus aforros, ¿no? Serán 40 euros. No digas que está tu Ana ahí viendo. 40 euros por noche. No sé, 3.000 euros. Claro, porque vos, como no querías que vos viran de momento, correcto, pues fixéstelo así. E iba sí, desde hotel en hotel. Claro, yo tenía. ¡Una pasta! Yo ya te digo que venía de todo una. Todo por estar juntos. Todo por estar juntos. Veníamos de una pronta separación. Sí. No quería. No tenía todavía donde irme a vivir. A mi casa estaba con mis fillos. Entonces, sí, todavía estaba en la casa de mi Ana haciendo otra vez a mi vida. No quería llevar a casa de mi Ana porque decía mi Ana, iba a impactar mucho verme salir con una mujer. Entonces, prefiero que pase o tiempo, además es una señora mayor, pero sí que hubo un día que nos quedamos sin cartos y dicen, tenemos que dormir en algún sitio, vamos a esperar hasta 1:30, 2 de la mañana que a miña nai está sorda, quita o aparato para dormir y no se va a enterar. No se va a enterar. Y marchamos muy temprano. Sí. Así, es imposible que se entere a miña nai. Y así fixemos, llegamos a las 2 de la mañana, dormimos en la habitación que estaba utilizando eu, y a las 6:30, 7 nos levantamos y nos marchamos. A modiño, para que no se entere. A miña nai no se levantó ni o baño. Nada. Ah, ¿ves? Y dicen, mira, salió perfecto. Podemos hacer aquí en diante. Dicen a la tintorería, cuando volví a comer a casa, miña nai me tenía comida, nos sentamos. A mi Ana y me mira y me dice, ¿quién es la mujer que vino? Que bebo a dormir contigo. ¿Por qué será que no se puede engañar nunca? No, nunca. No, más chico que lo que di, ¿eh? Escoita más. Eso que quitó un solo todo. No, yo pregunté, ¿dormiste con...? No, no duermo sin él, pero mireiche. Mireiche. No puede ser. Imagínate si hicieran ruido. Él acusó de todo. Pero mira, oye, es enamorado. No, lo único que me preguntó es boa, una boa rapaza, bueno, pues que salga todo bien. Cantaste toda la noche oído, ¿no? Todo, yo cantaba. Muy baixinho, porque estaba listo. Cuando podía, yo recuerdo que además ella gustaba de moito a manteiga con mermelada, ¿no? Era de fresa. Sí. Siempre que estaba con ella antes de dormir, hacía era untarle mermelada e manteiga para aquelas tostadas. La verdad es que cuando recordamos esos momentos son como muy de 16 años, ¿no? La verdad es que son muy bonitos. Es que le cantabas, Guillermo. No desayuno. Las mañanitas no creo, ¿no? Me cantaba versiones, yo recuerdo que... De Bisbal, de... Sí. Un cachillo de Luis Miguel, de... Un cachillo de años. No, es que... Pillasme ose con un resfriado importante, ¿no? Pili, ayúdame. Si nos dejan, nos vamos... Yo le pedía, de Manolo Escobar. Manolo Escobar no es un repertorio que tenga muy bien pillado. No, Luis Miguel... Si nos dejan, es muy bonito. No sé, cal... Escapados en azul, sí que sí. Es así. No sé. Eso si quieres,
llegando un truciño da que llefisen después, da que espera, ¿no? Por favor, por favor, Xan, por favor. Estamos esperando. Cuando decía así, así a estas horas, decía... Espera, que subo contigo y me besas, y haremos del cielo una fiesta, y nos beberemos desnudos, locos, y espera... ¡Ay, qué maravilla! ¡Di que está acatarrado! Yo también quiero estar acatarrado, así de acatar. ¡Oh, qué madre mía! Va muy bien, Guillermo. No, porque aquí en tu casa se está muy bien. Escoitarte siempre un placer, con tanto amor, sí. Es normal que el poquillo ya quedara desembarazado. Sí, la verdad que tanto ella como yo fue como... Era como encontrar a muller da tua vida por fin, ¿no? Despois de tantos anos, porque eu xa son un home maior, xa estou máis pronto... Bueno, mayorísimo, maior, pois te conservas moi ben. Estou máis pronto de morrer que de nacer, pero bueno, sí que é certo, sí certo que na miña idade foi algo moi bonito encontrar a muller da tua vida, ¿no? Esos ollos que me enamoraron e que cada día é unha nova aventura que estás deseando vivir, ¿no? Con ela. E por desgracia frustouse ese embarazo, non? Foi abajo. Sí. Por, bueno, el día de Navidad, sí. Ahí fue una sorpresa para todo el mundo, que estábamos embarazados, qué tal, qué igual. Y el día 1 se produce un aborto. Y de ahí es cuando empiezo yo a hacerme pruebas. No entendía por qué. Pues estabas a niña, no sí, tenía ningún problema. No, y ahí es cuando me detectan lo que es el cáncer, que se había comido, se había alimentado de las hormonas, sí. y no aparecía por ningún lado el bebé ahí. Entonces fue cuando empezó a hacer pruebas y me da que tengo un cáncer de mama. Bueno, ya está superado y con energías, y cuando pueda, por otro. Bueno, dejamos este tema porque me dijo que te fue sí, un poquillo triste. Claro. Mira, vamos, estabas embarazados, entonces, Guillermo, ¿no le pediste la mano a Cristina? Pedimos la mano, pedimos sí, la mano. Sí, mira, pero creo que fue un poco rara, ¿no? Fue una cosa muy rara. Todavía no es cutre, Guillermo. Cutre. Sí, lamentable. Ay, bueno, te pinta de que fuera una cutra. Una cosa muy rara porque la primera sí. Ella sí, siempre la me dice. Primera. Ella siempre me dijo que quería casar, y decía, bueno, pues sería mi segunda boda, pero evidentemente con mucha ilusión, ¿no? Porque era la mujer con la que quería pasar el resto de mi vida. Sí. Entonces, decía, vale, pues entonces voy a comprarte un anel, voy a pedir compromiso, ainda que xa estamos falando y vamos a casar. Yo sé que estaba muy apretado de trabajo, llevaba una semana, ella diciéndome, o meu anel, y dice, pues mira, tengo una cosa, voy a coger, voy a tintorería. Cuadro que no estaba. Y dicen, Yanay, mira, deis esto aquí, cuando llegue Cristina, dallo que o anel do compromiso. Vaya, qué poco romántico, chico. Qué poco. ¿Qué pensaches, Cris Díaz? Me escuchó bien. Yo para eso no quería nada. Ay, no me extraña. Fueron moitos días en a pan y agua. Ay, el ojo, no me extraña. Guillermo, por Dios. ¿Qué dicho a tu Anay? Siempre canta su amor, eso es semejante pedida. ¿Qué dicho? Anay quedó petrificada, caballo de sí. Aquí, nunca más. O Anay dice, pero ¿cómo llevo dar? Dallo ti que eu estou moi apertado o traballo, xa logo pola noite falamos. Xa non hubo falar ni nada. Xa non hubo falar, aquí estropei todo o romanticismo. Nada, claro, o que levaba hasta ahora. Es que además lo ves tan romántico, tan... Dios mío. En fin, es que muy mal por a miña. Claro, bueno, de verdad, que siempre está cantando amor, dicille, bueno, Guillermo, ten que facer unha pilla de mangue. Lo hace mejor cantando que hablando. Hablando son peor. Bueno, pero o vos amor seguiu, sí. Si además de ser a su enamorada, eres a su fan número uno. Sí. Sí, que me ayuda todo, además. Fan, soy... Organizadora, vendedora de discos, maquilladora. Non hai máis que pedir. A verdade é que foi para mí unha sorte. De feito, os días de hospital e tal, eu notaba tantas cousas en falta, ¿no? Porque parece que o día a día non te deis saber. Parece que non, pero sempre tes unha persoa que está aí pendiente de todo, que todo sabe ben, falta ese... Sí, toda esa aportación que parece que é normal, pero é moitísimo traballo que Cristina fai, porque ao final parece que, sinceramente, é algo canto nada máis. Claro, Cris, fixo realidade o teu soño.
¿Cómo foi? Cris, contanos cómo foi o encontro con Galloso. A ver, Guillermo me decía, ¿pero por qué no me llamaran a mí para ir a Luar? A ver, yo quiero ir a Luar. Y yo, has de ir. Yo mandando Facebook a Galloso, a Luar. Nada, no me contestaba nadie. Y de repente un día va Galloso subiendo por mi trabajo para arriba. Con un señor mayor que dicen que es responsable de Luar y tal. Sí, sí. Y yo, ¿otra vez? ¿Es Galloso? Coño un CD, mamá, coño un CD, vamos, corre. Y vamos corriendo, que hasta caín, porque había un día antes de la quimioterapia y estaba desfeita. Y fue corriendo, iba por la calle Cachamuiña, iba dirección al ayuntamiento. Y claro, pero el Galloso iba falando por teléfono. Falando, y quedando estos detrás, a ver si termina. Y de repente se sintió perseguido. Claro, mira, ¿y qué será esta mujer? Espera un momento, diga yo soy por teléfono. Espera un momento que tengo unas fans que están aquí. Unas fans, lo que sabía él. Y fue cuando le dije, mira, me gustaría que le llevaras a un meu mozo a cantar allí y tal, porque estuvo pasando eso. Y le quité y me a peluca. ¿Quitaste esa peluca? Sí. Tuvo que ser muy impactante para él. Y para decirle que era mi ilusión, que no sabía si iba a estar aquí. Claro. O tiempo que estuviera, o que era mi ilusión que fuera al lugar. Y me dice, bueno, déjame un número que voy a intentar elevarlo. Elevó uno. ¿Es qué pasó ese día? Que me cambiaron, lo que me pasa cambiaron que, todo. Lo que pasa es que esto va a ser una sorpresa para mí. El ayer sí. Hizo, no le digas nada, porque vamos a elevarlo en plan sorpresa. Claro. Luego chamóme o meu produtor, Félix, e díxome, mira, chamáronme de lugar e dixéronme que queren facerlle unha, ao revés, unha sorpresa a Cristina, e que lle cantes unha canción, eu había fixelle unha canción que iba sobre todo o seu tema, non? O seu valor, non? Estaba en castelá, pasámola ao galego, sí. E díxome, vas a cantala ali en galego, que quedou preciosa, ademais, pero eu lle dixen, mira, pregúntalle a Galloso, por que eu fixe o peor que se podía facer? A peor pedida de man posible, teño carranxalo. Porque isto costoume 18 noites de sofá, non comer, insoportable. Entón, díxome, bueno, eu pregúntolle, a ver que di. É certo que Galloso dixo, sin ningún problema, que pille, cante a canción e que logo lle pida a man. De hecho, cheguei ali as probas de son e tal, e lle dixen a Galloso, estou moi nervoso, como teño que facer? E dixo, ti tranqui, ti sale, canta, e logo xa me encargo. Dou fe de ese día que foi precioso a pedida. Ademais, eu estaba ali, foi fermosísima a pedida de Guillermo. E Cristina, ti caían chas baguas que non podían máis, emocionaste. E dixaste, agora sí. Isto é unha pedida. Guillermo, sí que me fixo unha pedida en condición. Pero, Guillermo, ademais de Cris, ¿Cales son as túas ultras fans? ¿Cómo se chama a túa presidenta do club de fans? Bueno, a miña presidenta, mira, eu teño... A presidenta eres ti, ¿no? A vicepresidenta... Bueno, yo soy quien tuvo a idea. Raquel, está Belén, está Esther... Bueno, la verdad es que temos as castrivers, que son esas que estuvieron no lugar... Mira, que temolas aquí! ¡As castrivers están aquí esta tarde! ¡Adiante, canta peidades! ¡Mira, que me traen aí! ¡É o can! ¡O can fan! ¡O can fan! ¡Tambén, o can fan! ¡Hola! Non vos podo hacer. Isto só pasa aquí vagas tardes, de verdad. Isto só pasa. Como estades? Hola. Que tal? Como estás? Bueno. Cristina, ponos no sillón para que non che bata no micro. Ai, que feito. É can ou cadela? É can. Ai, que monada. É teu. É voso. É noso. É voso. É o can que descubrí. Como se chama Bisbal? Patuco. É o can que descubrí que cantaba cando eu cantaba, ademais. Canta. Sí, sí, sí. Ai, por favor. Foi capaz de poñerse a cantar un día. A ver, demóstrame aí como canta. É complicado, porque... Como se chama? Falle Patuco. Patuco? Ai, Patuco, imos intentalo. Canta un pouquinho con Guillermo, ven. Imos intentalo. Está un pouco asustado, miro, non. Miro un pouco asustado. Que estás na casa de Pili, non pasa nada. O que pasa que o que fai cantar a él cando non hai música é la. Así? Lle vai dicindo, canta, falle caso. Pasa que está un pouco nervoso. Home, lógico. Mira, leva un cousiño de Guillermo Castro, non máis. Bueno. Fantástico. Bueno, a ver, contade, esas fans maravillosas. Estamos encantadas. Que Guillermo papaos? Uf.
Yo qué sé, no sé. Estas emocionan. Te las sueñas, Guillermo. Más bien, ¿qué son elas para mí? Porque yo sin elas realmente no tengo posibilidad de avanzar. Muchas veces, tío, sabes que estás en la música, sí. Es muy difícil porque llegas a sitios en donde no te conocen, está sí. O auditorio vacío, porque no saben quién es Guillermo Castro y sí. No van a veros. Pero tengo siempre a miñas castrives. Sí. Siempre a miñas castrives. Que están como si estén. Bueno, como un Ars Teenagers, como más adolescente. Igual. Eso es maravilloso. Ponlo chance si quieres, para que no se mata ahí, no me nos encanta como canta. Sí. Valoramos muchísimo su trabajo porque sí. Él está solo, siempre hace todo solo. Nosotros la apoyamos en todo cuando podemos. Hay veces que no podemos ir y no vamos, pero normalmente cuando podemos vamos y lo apoyamos y estamos ahí porque además es muy solidario, siempre hace muchísimas causas, que es increíble. Por muchísima gente sí. Ayudó a una mujer a conseguir una moto conciertos. De estas eléctricas en qué maravilla, porque aparte de ser un gran cantante es una gran persona, sí, Guillermo Yo quiero saber cómo son las coreografías de los conciertos porque cuando también tengo coreografía era fan también, después que estoy yo tenía mi coreografía. A ver, Guillermo, canta un cochino. A ver, ponedemos de pie una coreografía. A ver, Guillermo, canta ya ahí. La de fuiste tú, fuiste yo. Que empezó a bailarla en un concierto. Claro, que uno son de bailar, ¿no? Pero fíjense, un acorio que dos, sí. Quedóse ahí en no ambiente, en los siguientes conciertos lo repetían. Ay, claro. Por favor, tengo que verlo. Claro, por favor. Que Guillermo cante y que las baile. A ver, Santi, por favor, que me traer un micro. Gracias, corazón. Tenemos a Santi ahí siempre pendiente. Y él también. No poder fallar. Cris, tú también te la sabes. Nunca se le falla. ¿Cómo fai, tí? A ver. Fuiste tú o fui yo, pero quebró mi corazón, no se rompió, se olvidó y me robó todo el olor. ¡Ay, qué bonito! Gracias. Muchísimas gracias de corazón. Nos hizo salir en un escenario, en un concierto de música. A música cura, los esforzos también. Deseo de todo corazón que todo vos vaya muy, pero que muy bonito, Guillermo. Muchas gracias por la invitación y por traerme esta sorpresa. Prométeme que vendrás un día a cantarnos. Cuando vos queráis. Por favor, queda esa petición feita. A petición apuntada en la agenda. Gracias, gracias. Eu penso, Quique, co do sofá non é verdade, que o inventas ti. Pero bueno, os nosos seguintes convidados casaron a pesar de defender cores distintas, as do Depor e as do Celta. A que se montan a súa casa, vanolo contar esta tarde María e Jorge. Hola, hola. Bueno, cada un teca a súa bufanda. Como están, María? Hola, Jorge. Benvido, sentad aí, por favor. Para acercarvos un poquinho máis para mí. Cando vos conocestes, xa sabíades que era de rivais? Bueno, os pouquiños días, eso xa se sabe rapidamente. No, eu non. No. A mí engañoume como un chino. Por que? Si o chegaras a saber que? Pois, non sei. Aí está a dúda. Tío, María. Non é verdade. Non é verdade. Non é verdade. Xo sou podes do primeiro momento. Mira, Jorge, a ti non te podes arrimar un pouquinho máis a María? Ou tamén estades... Bueno, así estamos ben. Ou vais ter medo que se contagio deportivo? No, teño alergia. Alergia, porque ten a bandeira posta. Si, ten un escudo aí un pouco raro. Entonces, é mellor que aí xa un pouco de separación. Pero María, tales así todo o día? Que va, é él. É él. Él é un chinchón. É un chinchón. No, non ten pinta, eh? No, verdad, que va. No, eu no. Eu son tranquila, pero que en a leía sempre él. Eu creo que nada máis conocerme xa empezaron os piques. E ainda exigides así? Exigiremos, eh? Exigiremos? Sí. Teno claro. Mira, como é un partido? Vendo os dous xuntos. Imagínate que xogue hoxe o Depor e o Celta. Primeiro hai que apartar todo encima da mesa. Ai, sí? Sí, por se acaso. Por se hai pataletas e cousas así. Sobre todo cando marca o Celta é o peor. Empezan a voar patadas e cousas así. Que dís, María? No, é que non é verdade. Estás agachando a cabeza? No, é que non é verdade, non está contando a verdade. A ver, conta a ti, María. A verdade é que él, ponse él, como un energúmeno. Entón, eu que fago é a lei do silencio, non digo nada. Ou se non collo, é marcho e deixo.
Porque no, é imposible estar con él así. Mira, porque está chinchando seguido. Seguido. Porque xa non é solo un derbi. É que se está o Deportivo xogando, ele está chinchando seguido. Non pode ser. Que é o peor que peor te podes decir nese momento? Na, ahora ides ganando, pero en breve xa ides perdendo, porque non vale para nada, porque o único Deportivo que hai é o Deportivo a la vez. Esa é a frase del, porque non sabe outra, porque sabe que non hai máis. Entón, solo recurre a ese lema. É o único que pode facer. Que bonito falar, Rubén. É o único que pode. Podes te defender, eh? Non, non, deixa que fale, que total. Si eso demostrase, non... O sea que é pique constante. Sí. Pois cando empeza a temporada, miradelo calendario. Sí, vamos tachando. E xa sabedes o día que vai haber show na casa, non? Normalmente o día, xa sei o día que me toca dormir en algún sitio, pero bueno. A ver. Dame no sofá. E te llevo ter que dar a razón a Quique. Ai, ti tamén todo crees, eh? Ai, bueno, vale. Tamén. Sácame ti dudas, María, sácame de dudas. Para nada. No. No, no, que pasa, que o que se enfurruña é ele, despois vota así dous ou tres días enfurruñado, porque, claro, se gano de por xa non che conto. Oye, pero tú que dices, hombre, si no, non é así. Me quedo porque es que non podo. A ver, se hai un pique antes non vou ir pa cama, no. Prefiero quedarme mirando el reportaje a ver como marcou el Celta, nada más. Pero es por eso, despois me dan las tantas e me quedo allí. No, seguide que eu estou aquí escoitando. No, porque se pica el solo, claro. No, es que me pique, es la verdad. Es así. Mira, cando estaba o Depor nunha das temporadas que estuvemos para descender, que ao final non descendemos, tanto foi o pique, tanto me estaba machacando, que tuvemos que velo un abaixo, outro arriba. Bueno. E como non lle facía caso, mandaba de mensajes polo Facebook. Ah. Tuve no que bloquear de amigo, porque non paraba. Ainda por riba é cizañón. Xa o ves. Mira, ti intentaxes convencela para que fora no Celta. No, porque caso perdido. O que tengo que facer é xa ir á inversa e convencer aos fillos para que foran do Celta e ela non entrara de man. Bueno. Entonces, home, non. De que equipo son os fillos? Do Deportivo? Que cho dije? Son do Deportivo. A la vez. Do Deportivo a la vez son. No. Que malo, eh? Que é verdad. Aí ves a actitude da xente. Eu temos dous críos pequenos. Sí. Eu considero que eles, cando vayan facéndose maiores, eles van a decidir libremente. Pero él xa traballou o tema para que non decida libremente. Ora, están manipulados, verdad? Están manipulados. María, pero eu sei que os nenos hoxe teñen moita información, teñen moita capacidade. Co tempo vas a dar conta e van a volver a encauzar polo camiño do Deportivo. Ese é a verdad, que hai moita información. Entón podes informar ben de que equipo teñen que ser. Pero non me falta que... Non, co tempo, xa ahora cho dicen, E ora é porque os ten totalmente manipulados. Sí, pero eu creo que cada un ten que ir madurar e tomar as súas propias decisións. Estou convencida de que vai ser así. Sí. Ti dixeches ya, María, que non tiña cara de celtista. Como notaches ti que ela non tiña cara de celtista? Solamente así polo acento, xa o falar, se me din conta algo raro. Despois, non sei. Ahora vais a meter co acento, espera. Home, non monejes. Non monejes? Non monejes, diño. Tiño acento coruño, é moita honra. Exactamente. É moi orgullosa, estou. Di que sí. Se non che dixo o contrario, se son des vosos que estades celosos, se non que che dixa, mira, teño unha peña. Sí. E sabes o lema da peña que pon? Que? O sur é noso. Como se viñeran conquistar o sur abaixo. Vamos, hombre, se non conquistades de Padrón para arriba e desvir conquistar de Padrón para baixo. Pero vos diquí. Pero, donde vivís? Mira, Pili, vouche contar a verdade, vouche dicir o que el realmente lle doi. Sí. Eu son dun pueblo ao lado da Coruña de Carral. Sí, fermosísimo. Pois sí. Bueno, e por motivos de traballo me fun a San Sanxo. O conocín. En San Sanxo. En San Sanxo. Para mí non era un problema que fora do Celta, porque o que dicía antes, hai que respetar, non pasa nada. E ora está dolido porque, claro, hai unha peña do Depor en San Sanxo. A peña Rías Baixas. Acabar. Eso que lle doi, que encontra ali xente no seu lugar, donde el tanto alarda de ser do Celta, e ao final se encontra con xente do Deportivo. E creo que el xe por riba xe pagou un carné. Toma. Para pertenecer a esa peña. Mira como se ríe. Dous anos. Eso é moi triste, é moi triste. É moi triste. É moi triste. Porque Sanxenxo, a un Jorge,
Hai máis xente do Depor ou do... Ou do Celta? No, somos maioría do Celta. Eso está máis que claro. Eso creo él. No, que che dixa, son de... Mira, en San Senxo somos 17.000 habitantes. Sí. Vale, pois que 17.000 habitantes teña unha peña con 80 personas de socios e me dirás, cale a media. Porque no, eu creo que non dá, si falo un número, queda por debaixo de menos. É mellor tela de 80 non ter ninguna. Sí, hai peña do Celta. Hai peña do Celta. No, así que no. Sí, en San Senxo hai peña celtista. Oh, no, desfixose. Non nos, no sabe nin el. Desfixose. Desfixose. No, se dices de facere vos. Son 81, polo menos, non? Non, xa non, xa. Sí, dixo. Non entramos, non... Na sé, cando hai partido non, non se entra. Non como este. Non entrades en Silgar, si que era. Que va, onde o problema este é que o sur é noso, veña a conquistar. Pero a donde? Se teñen que estar escapados dun lado, 80 personas. Pero por favor. Ti deféndete, María. Ti deféndete, porque esta guerra eu teño unha casa. Sí. Eu tamén teño unha casa. Pero eles caen por si mesmos. Non hai problema. Oye, pero, o que pasa que, María, eu aí non estou contigo. Ves, pero, somos maioría porque eu son do Celta. Ves? E meu marido é do Depor. Pero de verdad. E aí, de verdad, ve... Tiña que vir o meu marido aquí para entre sí, os catro, habíamos facer unha. Verdad que sí, sí. Eu creo que os do Depor iban quedar un pouco... Pero bueno, que conste que os do Depor e teño moito cariño tamén, eh? No, no, eu tamén. No. Imagínate que... Imagínate son. Que si teño cariño, que teño unha na casa... Con eso dixo che todo, Pili, pero bueno. Eu teño que dicirche que eu son deportivista a muerte. Sí. Pero se si xogo o Celta, a min gustame que gane o Celta. Ah, claro, lóxicamente. Pois a él, no? Sí. Ese é o talante del... Do Celta. Claro, claro, no. Claro. Eu son do Depor e se o Celta gana, a min non me molesta nada, todo o contrario. Alegraste. Alégrome. Claro, pero lógicamente. El no, el é anti-Depor. Non é que non sea, que sea do Celta, é anti-Depor. El levaxelo alguna vez a Riazor? E limpiou as gradas que estaban molladas e tuvo que secar as del e máis as da peña. No, pero... Conta, contame eso. No, espera que che conto eu. A ver, contame. Son moi simpáticos. Sí. Lévanme. Sí. Entonces, claro, chegamos ali, o asiento sucio, que son balaídos, son pase, eh. Ay, no. Ay, no, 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 que va. No, ay, no, no. Sí. En balaídos cae exageradas, que para igual, deixo, non empecemos. Bueno, pero esos son fallos técnicos, vale, como técnico, hai en todos sí. Os lados. Vale, vale, vale. Vale, ali hai un señor moi amable que te eleva o sitio, e si deixa un periódico. Ay, no, topei. Porque, como ibas a topar? Que solamente non os fallas en todo Celta, os do Depor, no? Vale, vale, vale. Chegou a Riazor. Bueno, chegaste salí a Riazor, e que? Os asientos estaban sucios. Por Dios, a caseta do meu can está máis limpia. No, estaban mollados da choiva. No, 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 non é verdad. Sí. Estaba sucio. Tuve que coller un clines, porque non tiña nin papel sí. Para sentarse. E limpiarlos. Entonces os simpáticos da peña quitaron unha foto. Puxeron, mira un celtista limpiando o estadio de Riazor. Coño. Pero esa foto tiña que ser viral, vale ouro, María. Vale ouro. Esa foto tiña que valer ouro. Claro, está pero, por aí circulando. Pero, ay, sí. Ay, pero no. Depende como a mires, porque ten dous significados. Un celtista limpiando o sucio que está o estadio do Depor. María, eu esa foto digo que a tiña no comedor enmarcada ali post. No, poña poña no cabeceira da cama. Pero ti non me dixestes que era do Celta, o tamo a man. Sí, bueno, bueno, pero agora como é muller eu vou defendela a ela. Ah, sí, me bueno, como son. Empezamos, no, eu tamén discuto, pero, bueno, pero que te diga que partido foi o que fomos ver, eh? Que? Depor Celta? No, no, fomos ver o único deportivo que hai. Deportivo Alavés. La Coruña contra o Deportivo Alavés, que é o único deportivo que hai. É a única frase que saben decir. Sí. É a única. Crea que máis Deportivo, fastidia. Deportivo Alavés. É o único. É que engañou. O Deportivo Alavés, non pasa nada. Bueno, non. Esta me lo dijo, non pasa nada. Nin que eles foran no. Tan ben. Ah, sí. No, ahora non pasa nada que donde valientes. Cando saliron dali todos iba cunha cara. Ay, mi ma... bueno, mal día, mal día está no calquera. Ah, sí, mal día... Pero a semana siguiente volveron a ter outro mal día. Viñeron pa casa. Vos mirade de ter vos esta temporada vos días, que non estedes moi vos. Vos ide mirando. Bueno, pero nos vamos acostumbrados que somos Real Club Celta de Vigo. Vos somos Super Depor. Super non sei de que, de somos gasolina Real ou así. Real Club o... Deportivo da Coruña. Sí, pero chamade de Super Depor. Tamén, hoy... É como foi aquel día, María. É que historia temos. Nós temos unha liga, eh? O Celta ainda vai a buscala. Sí. Ojalá encontre, eh? Sí, sí, que sí, uno sí. Me... Alégrome de que a gane, pero nós de momento xa temos 4-0, vai ganando María. Como 4-0? Eu creo que ese resultado este non é un partido. Bueno, María, ti foches alguma vez a Balaídos? A Balaídos, sí. Sí. Eu non, a mí non me preocupa. Para non limpiarse la grada, non? No, o señor ese que dice non o topei. Porque estaba limpio no próximo. No, claro, sí. Pero sí, porque a ver, sobre todo por amor de Nai, un fallo que sea. Claro.
e os nenos queren ir ao Celta, pois levas ao Celta. Estou segura que acabaremos sendo ver o Deportivo e acabarán sendo peñistas cando teñan por eles capacidade de decidir e non estén manipulados ni traballados mentalmente polo seu pai. Jorge, pero... No, pero, sabes el problema de esto? Pero, es que me está diciendo que yo no estoy... Pero que lle contarás, tío, aos fillos? A ver, ese es un trabajo de psicología desde pequeño. Que, hombre, no, no se va a adelantar. Con el poder de convicción que tenéis las, que tenéis las mujeres... Sí. Ti, imagínate que no me adelanto. Do Depor non, serían ultras do Depor. Está reconocendo el mismo que claro. Está en riesgo de que os nenos al o longo sexan do Depor. Por eso quere traballalos ahora. Está eu reconocendo. Xa. No, no, pero claro que no. Está eu reconocendo. A ver, alguna influencia hay que facer, pero ahora mismo non fai falta que calquera que lle pregunto crío, os críos eles mesmos te dicen, ademais te dicen o mismo. María, seguramente que non hai Deportivo. Cando mete o neno na cama, canta o hino do Celta. No, no, levano no coche. No coche de por sí, e poñemo, pero eu nada, tranquila. Pasa nada. As cousas caen. Sí, sí. Hai un lema que é siéntate e espera. Eu estou esperando a que chegue o momento. Sí, pues, pois pues espera sentada porque... Non lle cantas moito. E digo, Deportivo, vamos a ganar este partido. Claro que xa canto. Tu vais ter fillos vosos dous, porque cariñosos... vendo fútbol non no sodes, de verdad. Bueno, porque despois hai outros equilibrios e outras compensacións. Ay, bueno, na vida, claro. Si non, non pode ser. Hai pasión despois dun derbi. Bueno, non sei que tipo de pasión lle podemos chamar. Futbolísticamente, sí, patadas. Vas pa cama porque o mellor está soñando. Ai, que va a tirar Luca. No, pum, me dache unha patada, pero... No, digo penaltis, corners. Foras de xogo. O que sea. Claro. Bueno, é unha cousa, Jorge. Cando Yuki fallou aquele penalti contra o Valencia, alegraches, te dime a verdad. Sentín un pouco triste por haberlo fallado. E sentín triste porque era un equipo gallego. Sinceramente, a ver, son celtista, pero tamén sei reconocer os errores. Non dou crédito que estou escoitando. No fondo ten corazón tollo sacando. Eu aquí no viva das tardes, pero... Valeu para algo esto. Pero no, superficialmente alegreime moito, sabes? Porque, a ver, bueno, de lengua así... pa fora alegraches tú un montón, claro, pero claro. No, sin título de verdad, claro, como galego. Te imagínate que o que che dixo antes, o único que vos non entendes nada, nos temos unha liga e unha copa. Sí. Bueno, vale. Unha casa tamén teño copas, sabes? Sí. Pa beber. Sí, claro. Xa vos conocíades cando foi o no vos conocíades, claro. No. No. Entonces, bueno, aí xa non houve non houve discrepancias. Ti, non pesas. Imagínate, porque me imagino, porque cando que che contaba antes de cando estuvo a punto de descender no último partido de liga, estuvemos así, imagínate nese penalti como podíamos haber estado. Por eso mismo. Madre mía. Sí, botaría sí. Del fume. No, había que haber quitado os cuchillos da casa. Bueno, son desos únicos futboleros da familia, aparte dos fillos. Ou hai máis? Que lles gusta así, que sean fanáticos do fútbol. A ver, fanáticos non é que seamos. Seguimos seguidores, o fútbol e gusta o noso fútbol e todo demais. Sí, a ver, isto de fanatismo que se entende hoxendía, sí. De ser radicales, non. No. Somos, gusta o fútbol, gusta falar de fútbol e todo demais. A ver, eu este pique teño porque lógicamente, mola. Lógicamente, estamos falando do pique. Sí, que mola, que vos vai molar. Eu sí. Tamén non fago co meu marido. Pero sempre sanamente, sí, o sea, sí, non chegamos a máis nada. Bueno, o sea... Pili, pero eu estou moita minoría, porque ¿por qué? Claro, eu na familia del sí. É toda do Celta. Claro. Imagina tú día a día. E na miña casa igual, somos todos do Celta tamén, o ame do Deportivo. Pois pues de verdad, teño que coñecelo, porque o pobre, eu entendo, eh. A verdad que o machacamos entre todos. Pero, oíste, un partido, é que cando xoga así o Depor Celta, marcha da casa. Non o quere ver con nós. É que é o millor, eh? Esta veo o Cocán, que dice que o Cocán é do Depor. O Cocán é do Depor. María, sabes, eu tenho que reconocer, vou te dicir porque son do Celta. Cando a maioría sabedes que meus pais tiñan un establecimento de hostelería, o restaurante Pampín, eu desde moi pequeniña, daquela, non había o aeropuerto nin de Vigo, nin da Coruña. E iban a xogar afora os do Celta e comían, cenaban ali no restaurante de meus pais e colleuse un cariño pero impresionante aos xogadores do Celta naquel momento. Alvarito, sí. Que era o que estaba con eles, era, bueno,
porque yo levaba as cousas aos xogadores, sempre sí, estaba pendiente del. Ese foi un cariño moi especial e fixémonos todos o Celta. Seguidores, socios do Celta de Vigo. Claro. Por eso temos esa arraigo nos co Celta. Aunque podía ser o Deportivo, pero bueno, buscábalo lle que foi o Celta. Acertastes ben. Fixestes unha elección, como ten que ser. Que eso que dicos de Santiago non son eso dice do Celta, que son do Deportivo. Que si probas tamén do outro lado te vas a dar conta que estás en moi bo sitio. No, pero encantador. Bueno, eu pro Deportivo tamén, non vai ser sempre aí ses piques, pero teño que agradecerlle, e sobre todo aos meus amigos de New Jersey, que nos ven moito New Jersey, que eu fun invitada a cantar alá pola peña Aupa Depor USA. Voulles mandar un biquiño desde aquí, do vivan as tardes. O sea, que imagínate, eu estou po Depor, estou po Celta, porque caídades. Si, problema ningún. Sí, sí, ver, claro. Todos temos amigos do Depor. Teñen ese afán que ainda non sabe. Eu creo que decidirán que equipo cambiar algún día. Eso digo yo. Porque están sempre o único equipo que hai en Galicia, non, o único equipo que hai en Galicia é o Celta. E digo que digo convencido. Yo, no, disco sí, boca sí, ancha todo. Hombre, no, eso tenlo claro. E digo eu, María Jorge, si fora desde un mismo equipo, sería un pouco aburrido. Aburridísimo. ¿No? Habría que xa pasar a outra, a ver se si non coincidíamos no Madrid ou no Barça ou facer unha cousa así. Mira, houbo algunha vez que vos enfadarades un co outro por eso? Que fora a bronca maiores, non, verdad? Non, amigo, así que recorde, non. O sea, que se non a recordo non debe ser moi grave. Non, porque sería unha auténtica tontería, verdad? Podes discutir por unha discusión por unha xogada ou si ou tal, ou merecestes ou non merecestes. Non, podes estar mirando e marcho ou... Ou estar chinchando, pero nada máis. Cal dos dous ten peor perder? El. Ti daste conta que sempre a culpa sempre é miña. Deféndete. Non, xa me defendo, pero bueno, a ver, se non hai argumentos non se pode tampouco. No, eso dilo ti, que non hai argumentos. É es que é mellor estar callados que non que no eso. Si, sí, teño mal perder. Sí. Sí, sí. Pero bueno, pasas xa rápido. Sí, a ver, da rabia e todo demais. Todo o mundo dice que é o importante participar, non sei que si xa, pero a todo o mundo nos gusta, sobre todo cando ves o teu equipo ganar. Bueno. Sobre todo polo despois, porque o despois é o peor, claro. Que despois venía a chinchar. Claro. Ese é o que máis rabio mellor che chegada. Dá má sensación de que chinchas ti máis en María que María en ti, pero bueno. Agora deixar a cousa así, mira. A mí gustaríame que vos dades un abrazo así, Carol Bandeiras. Pero eu como son así de rabuda, gustaríame, María, que puxera a bufanda tío do Celta Jorge do Deportivo. Para que vexan que aquí as peñas de un e de outro, hermanámonos. Está todos facendo sudar e todo. Uf. No, non sabes ti ben. Aí non aceptamos. Bueno. Así me gusta a vosa deportividade. Ven, vamos eso. A facelo pola festa do deporte. Sí, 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 vaixe sí. Firmada cos xogadores e todo, o sea que vaixe dar unha calor que de lana me parece a do Celta vaixe dar unha calor. Urticaria. A ver. Urticaria. A ver, pon aí, Jorge. A ver. Mira, que ben che queda favorece, che ese azul. Sí, a ver, bella, ese abrazo. Es que bueno, ese distinido. Abrazo. Moitísimas gracias por estar aquí. Porque estes señores e señores, eu creo que montan Belén cada vez que se xoga un derbi. Pero que Belén máis maravilloso. Continuamos. Xa chegou agora, Pili, un momentiño. Non toques, sobre todo non toques iso que tes aí xa, que tiñamos que coller aquí unhas cousiñas Paco eu. A ver, onde está? Ah, moi ben, non tocaxe nada. Non toquei nada que querías que tocara. Mira, preséntoche, Pili, a Paco. Paco é un dos grandes... Hola, Paco, que tal? Encantado. Que temos en Galicia. E eu vou pedir sobre todo que se poña... Mira, se te pos aí nese lado, así podemos ver como vas montando. E eu deixo, che, aquí tes unha caixa. É que tiñamos que ir a buscar as derradeiras. Menos mal que veu Paco, porque a mí xa me estabas asustando. Dixen, este home, como vai facer... Porque non confiabas en mí para montar un Belén, ou que? Bueno, sí, va. No, di que non. Que como vou confiar en ti para facer un Belén? Que monta Belén en tu casa? Eres capaz de poner un neno Jesús no tellado. Bueno, pois o señor Neno Jesús quere estar enriba do tellado tranquilamente. Sí, como a Santa Claus cando entra pola chimenea. Paco Otero. Paco Otero é unha persoa que leva cantos anos montando o Belén? 32 anos montando o Belén. En Conxo, hai que decilo, en Conxo. É a verdad. E a facerau... Podo poñer isto así? Pono. O sea, un Belén acepta calquera cousa? Vais as miñas ideas, non.
Cocal, ti, estes días que vas ver belenes por aí, hai moitas veces que supoño que botarás as mans a cabeza dicindo, pero que puxo iso aí? A verdade é que sí, que botas máis a cabeza, porque un Belén é un reflexo do acontecimento, do nacemento do neno Xesús. Non podes mezclar outras cousas que non entran no Belén. Os belenes, perdón. Si, eu só sabía que non se pode ver. Vayan montando, si quere, o Belén, Paco, e vámonos falando. Porque o Belén é tradición, verdad? O Belén é a nosa tradición. Se non Belén, non habría navidades. Bueno, hai xente que non monta Belén a casa tamén, eh? Eu teño que recoñecer que non. Eu só monto a... Ves? Un fallo. Si? Sí? Si, sí, un fallo. Desde nunca? O sea, nunca montates Belén? Non. Non se vedo por aí, montaba na igrexa onde iba, axudaba a montarlo. Esperemos facer unha cousa, porque aquí que estamos vendo que están montando figuriñas, sí, como se as figuriñas non tivesen a súa historia. Pero sí, xa verán, Paco, contanos, por exemplo, mira, o neno Xesús. Ímonos a ver se podemos collo, a ver se podemos ver, e amosámolo ben. Fálanos dese neno Xesús, porque así pequeno como é, que historia ten esa figura, por exemplo? Esta figura, prácticamente todo o que hai aquí, casi é un sentimento, non? Para facer o Belén. Este foi regalado por Sara Coto Miramontes, por Rita Miramontes, ben de Roma, das catacumbas de San Calixto. Ah. Ali foron enterrados moitos mártires e 16 papas. É un cementerio do século II. E ven dalí. Que valor pode ter este neno Xesús así? É pequeniño, pero que valor pode ter? Non se pode dicir, porque hai figuras en este tamaño, un movimento, que chegan a valer 300 euros. Cantas figuras ten o teu Belén? O meu Belén ten 1000 figuras. 1000 figuras. En movimento ten 104 figuras en movimento, pero ten unha peculiaridade, que todas as figuras foron, o movimento é feito por min. Hai que decilo, que a maioría das figuras son feitas, sí, por usted. As que se moven, non moitas figuras, bueno, aquí. Pero feitas, queres dicir que cos túas mans fabricas? Cas miñas mans, normalmente meu pai antiguamente as figuras en barro viñan cos brazos, moitas cos brazos separados. É unha das partes máis delicadas, porque rompen. Entonces perdíanse, non, moitas veces. E meu pai, como era carpinteiro, pois facía dos brazos en madeira. Cando eu recollín a tradición do Belén, foi cando dicen, pois agora vou a buscar unha fórmula para poñelas en movimento. E as movo a través de sedais. Eso é fermosísimo, porque é casi un bebé. Un Belén bebite. 1000 figuras. Onde o montas? O monto en un galpón que era unha cuadra. Mira o destino do Belén, non? Porque antiguamente o teño montado na casa, na que era a miña casa, cando deixou de montar o meu pai. Cheguei a montar 55 metros cuadrados dentro da casa. Estou falando de que cortei tabiques de trasteiros da habitación de matrimonio para ampliar o Belén dun lado ao outro. A muller casi me bota na casa. E ora están en unha cuadra, era unha cuadra onde había animales. Sabes as casualidades que el naceu un pesebre? Está no que era un pesebre onde había vacas, galiñas, porcos. E ali, bueno, pasan todos os anos miles e miles de persoas. Sí? O Belén, que van velo, claro. Que moitísima xente o vai a ver, porque é algo fermosísimo. Hai que decir que está en Conxo, que é un barrio de Santiago de Compostela. E ali temos a Paco, que nos vai enseñar ese Belén, porque é fermoso. E cando montabas na casa, a xente entraba na casa. Como era? Como eran as visitas da casa? Eu me acordo de neno, cando era neno, porque o Belén é máis... cando meu pai o fixo no ano 1946, eu ainda non había nacido, non? Pero me acordo que eu tiña, en aqueles tempos, as casas non eran tan grandes como eran agora. Sí. Eu dormía ao lado deles en un sitio onde entraba unha cama, un armario e pouco máis, e quedaba sin cama porque me quitaban do sitio, porque ali el montaba o Belén. Chegaba decembro e ti xa toleabas, esa, bueno, porque hai unha cousa. Unha cousa, vou facer. Sí, podemos encenderlo. Acabo de decatarme, claro, de que ten luz tamén. Bueno, por lo menos para dar a luz deches. Hombre, é que solo era darte un botón, tampouco era, non, tampouco se matou, eh. Cando vayamos a casa de Paco, non te quero contar. É que eu teño que, eu xa vin o Belén de Paco outros anos anteriores, si, e iso a súa casa, non agora a cuadra que ten. Esa figura, estas figuras en madeira son feitas por meu pai a man e barnizadas a man por el. Pero claro, ti contabasme que non che gustaban moito as figuras modernas,
isto que simboliza? Sí, bueno, porque son animais, non... vamos a ver, con bo gusto no Belén poden entrar cousas, non? O que si non pode entrar, vamos a ver. Eu conozco algún Belén, bueno, non debía de falar desas cousas, bueno, pero donde se mezclan, cando foi o suicidio da Pantosa, por exemplo, pois meteron o suicidio da Pantosa. Xa. Entonces, é un Belén, non é normal porque, que entre no Belén. Por que, Paco, cales son as pezas fundamentales para montar un Belén? Para montar un Belén. O que sería o portal de Belén, o misterio. Eso é un fundamental. María, José, o neno. Despois, bueno, isto é o que se suele ver nos Belés que hai por aí adiante. Anunciación aos pastores, sí. O castelo de Herodes, sí. Eso é o máis básico. E os pastores tamén chegan. Eu estou imaginando, Paco. Usted non se imagina. Non nos falta un pouco de música aquí? Non, a mí faltas metí cun furrón, un chaleco de lana. Imos pedir un pouco de música, un segundinho. A ver como queda o... Porque o teu Belén é musical tamén, só algo de música. Sí, no, nunca poden faltar os villancicos. A ver, imos a ver se podemos ter unha panxoliña... xa outra cousa, non? Xa. Feliz Navidad. E soa todo o día a canción, a mesma canción, a mesma pasolina? Non, cantaste? Cambio moito, porque incluso meto pansoliñas de, como se dice, bueno, agora non me sale, bueno, meto pansoliñas galegas, meto un pouco de todo, non? A tradición e a modernidade, non? Como agora estamos escutando. Sí, mezclo un pouco de todo. Eu que sei, Cataluña, que é tradición ter un caganet no Belén. Aquí en Galicia hai unha figura así tradicional que ti incorporaches nos últimos anos ou que ti inventaras? Bueno, é un Belén, a ver, en el mil figuras é unha barbaridade, ¿no? Porque pode dicir que incluso esa fixen en homenaxe a meu pai, o ano que falleceu meu pai gustaba de botar os foguetes. Sí. De feito, eu tamén traballo no verán, traballo unha pirotecnia daqui de Puente Ulla. Sí. Fixen un fogueteiro botando foguetes. Pero foguetes de... Sí. Son sí, mini foguetes. O sea, uns petardiños que bueno, chamamos, non? Bueno, tuven que cavilar moito porque falei que a xente da pirotecnia sí. E dixen, bueno, buscaremos un xeito para facelo subir, pero ao final eu, cas mechas do encendido da bomba, pois, ao facer unha tapada, ao tapar unha das salidas, pois, sacollía o impulso e salía, con unha palliña do campo. Que miralo, chicos, hai que ir a miralo. Hai recambio xeracional? Sí. Hai recambio xeneracional porque meu fillo maior ten 32 anos, que foi cando lle dixen a meu pai que lle recollía a tradición do Belén, sí. O nacer el. Antes de estar casado na casa dos pais da moza xa lle montaba el o Belén. E se agora chega o teu fillo, imagina, e quere montar un Belén de aceiro, cristal, con figuras moi estilísticas, algo completamente moderno transgresor. Tipo Swarovski, eso. O bota da casa, seguro, Paco. No, vamos a ver. Acabo de te lo recordo, agora mesmo, dun Belén tipo Swarovski. Sí. Parece. Bueno, a mí os Swarovski encanta, me parece con Belén... No, pero aceptarías ese cambio, non? Vamos a ver, sí, porque, como xa dicen, nos Belés, hai moitos estilos de Belés. Eu lembro un ano, porque eu tamén fago cabezudos en papel pedra, lembro un ano que no Centro Cultural Aurelia Aguirre de Conxo, pois, como habíamos sacado os cabezudos por primeira vez o ano anterior, decidiron facer un Belén. Entón, que fixeron? Os rapaces tuveron a original idea de facer un Belén, pero de cabezudos, con cabezas grandes. Ah! E quedou ben? Vamos, claro que quedou ben. Como non vai a quedar ben? No Belén, o que hai que meter é o que corresponde. O que non podemos, como falábamos antes, meter cousas que si de xuicios, que si actualidade pública. Eso non entra no mundo do Belén. Bueno, tamén un xeito de chamar un pouco a atención sobre un tema determinado, como todos estamos pendentes dos Beléns. Sí, pero xa pecamos no mal gusto. Sí, no mal gusto. Xa non é... Vale. Bueno, eu tamén penso que non é lo así. Estou de acordo con él. Que esa pedra que tes aí? Saca, colle a pedra esa que tes aí. Isto unha pedra... Esta pedra... creo que ten aí por debaixo de onde ven, que é un atruxo, se non me equivoco. Ven da cova dos pastores de Belén. Esta me chegou o cura de San Cayetano, Don Víctor, unha noite
que foi que viña de Jerusalén e me truxo esta pedra da cova dos pastores. Tamén me truxo o neno Xesús en la que está deitado na palla. Tamén me truxo terra de Belén. O sea, este un portal de Belén, Belén. É unha ramiña de olivo, dos olivos de Belén. É que... Claro, hai pouca terra, porque se todo mundo... Eu supoño que todo mundo que vai a Belén quere coñer algo dali para poñer na casa. É que son moitas cousas. Mira como se emociona Paco contando todo isto, daste conta? Me teño que emocionar porque no mundo do Belén, eu o ano pasado pasaron máis de 11.000 persoas polo Belén. Que para ser un Belén familiar, non creo que haxa a nivel nacional... tanta xente que os visite. Ocurren moitas cousas, non, no Belén. Mira, esta figuriña, por exemplo, está en Xeliño, é de estilo mexicano. Lle dixen á señora, eu agora o quitei do portal de Belén que teño eu, non? Lle dixen que sempre iría en riba do neno Xesús, encima no máis alto do portal. Era unha señora alemana, chamábase Isabel. Me lembro moito dela porque non andaba moi ben, estaba moi maliña xa, non? Tiña un tumor. Collías a min o meu brazo e me dixo que me iba a cantar Noite de Paz en alemán. Bueno. E tamén me truxo a peza máis antigua que ten o Belén. Claro, así te vai deixando. Porque, Paco, cal é a figura que máis cariño lle testi? Que máis cariño lle teño? Dos animais, a que máis cariño lle teño é o urogalo. Un urogalo, unha especie de galiña, que é que come as boliñas do acebo. Tamén tallado por meu pai. Sempre me... Vamos, me chamou moita atención. Que máis cariño. Eu a rompeu alguna vez e dixeches: ai, meu Deus, que rompeu. Sí, pero que rompe... Eu penso que o que rompe arreglo rapidamente. O que rompe volvo ao sitio. Non se pode perder nada. Mira, agora, por exemplo, teño aquí nas más. Este é un elefante que é da caravana de Melchor. Sí. Ainda que está feito en cera. Está feito en cera de carpinteiro, en cera da abella. Bueno, rompelle, pero igual, só solucionaremos. Este foi feito por min, porque non conseguía comprar os elefantes para facer a cea daquela. Dúbida importantísima. Cando comezamos, bueno, tino que non pos Belén. Cando comezamos a mover os reis. Vamos a ver, eu vou ter... É un pelexo na casa, pero de verdade. Veña para aquí, Paco, veña para aquí. Agora está aí mal posto, veña para aquí. Eu vou ter moitas esceas no Belén. Xa non as movo. Porque claro, os nenos me dicen: pero como tes tantos reis? Eu teño os reis, teño 12 reis. E digas: tía, que fan 12 reis buscando a estrela? A estrela foi a señal de que naceu Xesús. E dices: como pos 12 reis? Si eran Melchor, Gaspar e Baltasar. Paco, pero divertido que cada día ir un poquinho así. Sí, claro, por suposto. Gente en parte da broma, senón... Claro, pero os teño buscando as estrelas. Os teño na caravana. Ocupaos todo o día. Os teño dormendo. Gustouche, gustouche. Me encantou, me encantou. ¿Sí? Temos que ir xuntos a ver o Belén. Sí, ¿eh? Sen tocar nada. Ti non toques nada. Hai unha corda de seguridade para que non se preocupe que eu levarei a taucas, ¿sí? Más para que bueno, non toques. Pues, Paco, moitas gracias. Moitas gracias a vos. Que pasedes unha feliz Navidad e un feliz ano novo. Igualmente. E o mellor, cando veñan, temos o Belén de Swarovski que... que Pili quere ter Menos mal que tocou pouco as pezas do Belén, Yolanda. Este rompe todo. Eu entro en unha casa. Sí. Mira, non lle fagas publicidade a ninguén. Bueno, un Belén de... Sí, de cristal. De cristal con moito brillo, sí. Non acabo de ver. Eu non acabo de ver. Que queres que che diga? Cas máis que ten... Non acabo de ver. No. Un Belén de cristal sería... E eche durar moi pouco. Ti montas Belén? Eu monto Belén, non me fai falta que sea Natal, para montar o Belén. No, pero en serio, eu había moito tempo que non montaba Belén, moito, desde que era cativo, e hai 2 anos, bueno, vivía nunha casa que tiñase un espazo bastante grande, e de verdade, foi unha gozada relembrar como montábamos o Belén, e fixémolo, pero non quero xostelar, pero moi, moi, moi grande, A min gustame, polo menos o que é o portal de Belén, Non. Musgo non podes coñer, que está prohibido. Ai, sabedes que teño unha plantación de musgo e unha miña terraza? Bueno. Sí, sí. Se poden volo entón apañar. Bueno, pero hai que... Teño humedecido continuamente, teño nunhas chismiñas... Macetas non, teño nunhos cacharriños, teño con auga, está maravilloso. Que fala. Sí. Gústame ese. Mira. Sí, sí. Pois claro que sí. Sí, é moi apañada. Corre tamén. O sea, como... Vai crecendo, claro.
Claro, claro. E pode chegar a tapar toda unha... A ver, eu o teño nunhas, como unhas cubetas, sí, así, deste tamaño, con auga, e bueno, teño ademais dos tipos de musgo, distinto. É super chuli, porque ademais tú me sacortas maravilloso. E vamos a casa de Yolanda para velo. Mañan voltamos, mañan voltamos. No, é que teño unha historia boa tamén. No, cala, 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 cala,